Son réplicas de pezas de cerámica castrexa de 24 xacementos arqueolóxicos de Galicia. 4 deles na provincia de Lugo, os de Barán, Viladonga, Zoñas e Illa de Suanzas. Poden verse na Capela de Santa María, en Lugo, ata o 30 de setembro, organizada polo Centro de Artesanía e Deseño. Esta é a posibilidade de que a xente que está acostumbrada a ir a museos arqueolóxicos donde vemos trociños de cerámica, pero que non sabemos, non nos podemos facer idea de como era unha peza totalmente completa en tempos antigos, aquí vamos a ter a posibilidade de vela. Isto é posible grazas á escrupulosa investigación da Fundación Terra Teramandum Castrolandia, que comenzou o seu traballo no castro de Cuntís. A partir do ano 2004, cando empezaron as primeiras excavacións, un equipo formado por arqueólogos, ceramistas e restauradores, empezaron co estudio da cerámica deste xacemento hasta conformar a colección da cerámica de Castrolandia. Unha vez completada esta colección, a Fundación decidiu ampliar o estudio aos xacementos máis representativos de Galicia. A mostra, composta de 61 pezas, percorre toda a Idade de Ferro, estruturándose por etapas que van dende o século VIII a.C. ata o I d.C. A iniciativa inclúe outras actividades. O sábado 14 de setembro, os especialistas da Fundación explicarán as técnicas que empregaron nas súas investigación para reconstruir as pezas expostas. Hai un total de 30 plazas repartidas en quendas de mañá e tal. Para participar no obradoiro, pódense inscribir chamando ao número que aparece nas súas pantallas.